espiña. Un lado primeiro. E polo outro. Así que pequeno corte. Aquí quítese isto, porque senón isto depois ten sangre pelo medio e queda escuro. Isto quítase. E agora faz os cortes. Porque teñen que ir sempre pegadiños arriba e van sempre dous xuntos e un no medio. Os cortes Para que se llevamos cortes. para que seque ben, sabes? Para secar. Que seca mellor. Claro, para que seque, senón Para que quede bonito. Que es como queda bonito. Queda divino. sí, queden divinos, que pasa que dan un traballo que non me xestí. Que é o traballo, non? De secar, de manipular. Pero despois quedan bonitos. Claro, esta é a alquería. E agora para outro lado. Segues ca espiña. Hai aquí unha artesana que é Vicky Rivadulla, aquí en Muxía, Hai Vicky, sí. que fai, bueno, fai así reproduccións de Do congrio. dos congrios, das cabrias tamén. Sí, sí, porque a... La cultura de Tenerife que es. No, pero ¿Cómo? Sí, é de Vicky. eu creo que pode É de Vicky, é de Vicky. é de Vicky. Ah, Cruzada, sí. Sí, é de Vicky. Vai cortando pero hasta na máis, sí, E estaría listo. Estaría listo.